O enduro Lalín deste ano arrincará o venres 23 na esplanada do Centro Comercial Pontiñas, onde se instalará a parte loxística. O sábado será as verificacións e o domingo a carreira, que terá 3 partes. A carreira consiste en salir de Lalín, do centro comercial, irse á esplanada da carretera que vai hacia Golada e onde se fixo hai 3 anos unha prueba de 4x4, ali será a especial extrema, a C1, lle chamamos, especial C1 extrema. Pois aí habilitaremos unha zona para os pilotos de dificultad e logo pasaremos xa ao recorrido. Saldrán desde ali, diríxense a Vila Tuxe, todo por enlaces con carretera, hasta chegar ao monte e logo a primeira especial, a C2. A C2 está montada e é unha especial moi técnica, moi larga e onde os pilotos van a dar todo o que poidan. Logo volverán ao monte e farán a especial C3, tamén moi técnica, que pechará coa volta a Lalín. No enduro deste ano haberá grandes pilotos, entre eles Iván Cervantes, 5 veces campeón do mundo. Temos a Iván Cervantes é un piloto de enduro e 5 veces campeón do mundo, pois nesta modalidade como Valentino Rossi. Valentino Rossi é en circuitos, este piloto é no monte. Temos Oriol Mena, Cristóbal Guerrero, Xaco Agra, que é galego, Arón Bernárdez, que é galego, Carracedo, Castro, Salminen, outro campeón do mundo. Como pilotos locais están por agora inscritos Ángel Arca e Alberto Campos. A organización agarda unha importante asistencia de público. Se o tempo acompaña, calculan unhas 3.000 persoas.